7 de xunio, a xente da Parroquia do Cristo da Victoria, da ODS da Colla do Grupo de Asistencia Social, nos chegamos ao Concello de Vigo e a Xunta de Galicia para entregar nos seus registros o centenar de follas de denuncia social recollidas na campaña Vivir Dignamente é un Dereito. Tras un mes cheo das actividades, que son bastantes, de denuncia e sensibilización, hoxe estamos aquí para presentar ante as instituciones e tamén ante a ciudadanía o caso das primeiras 100 personas que decidiron dar o paso de expoñer nestas follas a dramática realidade de crecente empobrecemento que están a padecer. As súas familias de exixir por o escrito a Xunta e ao Concello unha renta básica que lles permita vivir con dignidade. Baixo o lema, coa que está caendo renta básica xa. Marcharesmos desde o Concello ante a Xunta protegidos polos paraguas e os parasois para lembrar aos seus políticos non poder a súa obriga de garantir o dereito de todas as persoas de unha vida digna. Vivir dignamente é un dereito.